Chegamos ao país da lingua máis difícil do mundo como se nos solicitou. Danse casos de nenos e nenas precoces que chegan á escola falando nesa lingua, pero son unha excepción. É posible falar galego, pero hai unha serie de extraños factores. Indefinidos. Indefinidos aínda. Extraños. Certamente extraños. Descoñecidos. Obviamente descoñecidos. Que fan que a lingua galega non se use. Es que non me sale. Es que non se me da. Así que ahora hablas gallego. Pues se te me hace muy raro, ¿eh? ¿Y qué piensan tus padres de todo esto? Uy, pero qué graciosa estás. ¿Y cómo te dio por ahí? Aún si lo hablara bien. Estudos sociolingüísticos sobre a mocidade no seu tempo de ocio. Bienvenidos a Sanjenjo. Ciudad que en gallego se dice Sancheto. ¡Hostia! Sanjenjo, Falcón, Corujo, Puerto Nuevo. A mí me gustaría hablarlo mejor porque no lo doy hablado bien. Tens que pronunciar ben as vogais. Ajá. A, E, I, O, U. A pola vai pola pola. Yo perdí mi lengua. Moi ben, e como era? Es que no me acuerdo muy bien, hombre, hace tantísimo tiempo que... A ver. Aquí hai unha con seseo implosivo. ¿Con qué? Sí, a ver, vostede dicía luz, feliz, así con ese ao final. Luz feliz. Por favor. Perdón. Claro que sí. Yo hablaba así porque soy de la zona de la Ría de Arosa. Outro día ia no autobús e escoitei unha señora que dicía: o problema é que os nenos están perdendo a lingua. Dixo iso, que eu estaba moi cerca e escoiteina moi ben. E a de enfronte dixolle: ajá, nin en soños vou perder eu a miña lingua. Nin en soños vou perdela. Esta xente é unha xente ben rara. Xa o primeiro día vai a pequena, que non debe ter nin 5 anos, e dinos: abuelitos, ¿por qué habláis así? ¿Por qué no habláis bien? Si te escuchan hablando en español por la calle, te miran como si fueras a romper España, como si fueras un independentista del bloque nacionalista español. Falar frase! Falar ou non ser! Estamos no tempo do téquele, estamos no tempo do téquele. Chegou, falou, venceu, ya dois! Como que ya? Ellas dois! Just good! Vai, non! Joder.